A Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional e a Sociedade Galega de Pediatría veñen de asinar un acordo para impulsar accións de asesoramento e formación da comunidade educativa en materia de benestar digital. O abeiro deste convenio de colaboración, os profesionais e expertos da entidade pediátrica prestarán asesoramento en materia de benestar digital, o que vai permitir potenciar a educación en saúde sobre os efectos do uso dos dispositivos digitais, atendendo especialmente a saúde mental, física e social do alumnado galego. A Consellería de Educación tamén contará cos profesionais da asociación para impartir formación especializada aos docentes a través das actividades programadas pola Rede de Formación Permanente do Profesorado. Así mesmo, tamén ofrecerán información a colectivos específicos, especialmente as escolas de nais e pais. Este acordo enmárcase dentro do traballo posto en marcha pola Consellería con expertos dos eidos da pedagoxía, a medicina, a psicoloxía e a tecnoloxía para a elaboración do futuro Plan de Benestar Digital. O obxectivo é impulsar o uso responsable da tecnoloxía e a convivencia saudable cos dispositivos digitais para garantir o benestar emocional na infancia e na adolescencia, traballar na mellora do rendemento escolar e procurar un emprego equilibrado a prol dun ensino híbrido, onde convivan en equilibrio o modelo tradicional e o digital.